Mr. George Beats. ¿Qué tal, chavales? Somos Generación Cruzada y hoy estamos con Andrea y Alejandra Montero. ¿Qué tal estáis, chicas? Hola, hola. Para quien no lo sepa, Alejandra y Andrea son cantareiras y pandereteiras provenientes de Miño y colaboran con grupos como Bayuca. Y bueno, para empezar quería preguntaros por vuestros orígenes. ¿Cuál fue vuestra primera toma de contacto con la música tradicional? Venga. Pues mira, nosotros nacimos en una familia en la que la música tradicional, pues, la verdad, estuvo siempre muy presente porque nuestro tío, el hermano de nuestro padre, fue el fundador de la Asociación Cultural, o uno de los fundadores de la Asociación Cultural de allí, de nuestro pueblo, de Miño. Y la verdad es que al principio, bueno, fue un poco como un poco de imposición familiar, ¿no? O sea, bueno, Por herencia. exactamente. Ya todos nuestros primos mayores se dedicaban a eso, o sea, se dedicaban. Bueno, pues iban a la asociación a aprender a cantar, a bailar y demás. Y nada, fue un poco pues eso. Después con el paso de los años, evidentemente, pues ya es más gusto personal y ya pues nos fuimos quedando y hasta hoy. ¿Y cuál es vuestro primer recuerdo juntas dentro de la música tradicional? Lo primero que se os venga a la cabeza. No, claro, si estáis... Juntas, claro, como levamos toda a vida, non sei, dunha familia na que se viviu eso de maneira moi natural, nas sobremesas familiares e demais, eu recordo sempre estar, pois eso, en calquera comida familiar e os nosos curmáns cantando, elas... Sí, collemos calquera cousa, Sí, o sea, sempre remataban con músicas ya estaba integrado. reuniones familiares. Claro, sí, o vivíamos dunha maneira super natural xa de nenas. ¿Y cuándo supisteis que podíais profesionalizarlo? ¿Cuándo os disteis cuenta de que ya no es algo, una herencia familiar, algo que se hace por gusto? ¿Cuándo lo decidisteis llevarlo a la profesionalización, por así decirlo? Que eu creo que foi un pouco un camiño que non buscamos, sabes? O sea, nunca, eu por lo menos personalmente nunca pensei en vou dedicarme a isto. Foi algo que, bueno, fomos coñecendo xente, fomos estando en lugares que ao final nos foron levando a eso, sabes? Sí. Pero nunca, bueno, non sei, eu creo que foi así. Nunca nos plantexamos, ois, veña, imos montar un grupo para vivir de isto. Non, foi un pouco... Entonces, Onde Lilaina, foi- por ejemplo, también surgió, porque sí, ¿no? Lilaina surxiu na asociación cultural que te comentaba antes, que é o Castro de Miño, foi un pouco... xurdiu por cando nos empezamos a presentar a certames de cantareiras e pandereteiras. Entonces xurdiu un pouco como a necesidade de buscar pois eso, un nome, non? Para presentarnos a este tipo de concursos. E despois, bueno, pois despois quedou xa como grupo, non? Pero sí, naceu ali na asociación Sí. é ali donde nos criamos, vamos. ¿Y cómo definiríais vuestro sonido para alguien que no escucha música tradicional gallega? Non, ¿Cómo podríais definirlo? Sí, el de Lilaina. estridente. No, poderío, raza, terxa, o que representa a música tradicional en Galicia, eu creo. É algo que non deixa de sorprender a ninguén, non? Sí. Eu sempre gustame dicir que é como un bofetón na cara. Sí. É algo que non que te sorprende. Primeira vez que o escoitas. Claro, yo cuando lo escucho como que destaco mucho el carácter, quizás. Noto mucho carácter. Sí, hai moita forza. Sí, pero Sí. xa non solo en Lilaina, é dicir, o canto tradicional das mulleres pandereteiras se caracteriza por eso, por moitísimo poderío e moita forza. Sí. Tú, por ejemplo, colaboraste, por ejemplo, con Zetangana, ¿no? Si no recuerdo mal, en Olivero este Enano. Que as dúas. Ah, volver esos dos, claro, es que solo me sale como que... Ah, vale. Al buscar información solo me salía como que estás tú, no sé por qué. No, bueno, pues colaborasteis. ¿Cómo es llevar entonces ese carácter a algo quizás más comercial como pudo ser un himno? Mira, nós sempre que facemos colaboracións, xa sexa pois deste estilo ou outros, pois xa temos a broma de que xa nos gana facer o pila, música clásica.
Pois nós non deixamos de facer nunca o que facemos. É dicir, cando empezamos a colaborar con outros estilos de música, a min personalmente sorprendeume a facilidade que ten a música tradicional para encaixar con calquera cousa. É dicir, non hai nada que te chirríe, é dicir, é unha conversa con outros estilos que queda ben. Non sei explicalo, pero que ao final, quero dicir, nós sabemos facer iso. Non sabemos facer outra cousa. Non cantamos pop, non cantamos ópera, non cantamos outra cousa. Entonces, claro, ti me das unha canción, sexa o estilo que sexa, eu a canto como a sei cantar. Entonces, para min é algo tan natural que, claro, si a xente se sorprende, non? Ou pode dicir, pois eso, pode facer esa pregunta que ti faz, pero creo que a resposta é un pouco difícil dicir xa para nós, por se é algo eso, como tan natural, a mí me dixo, cántame o cumpleanos feliz, xa, como eu, sei, ten facer o que levamos facendo toda a vida, pero con outras linguaxes, conversando con outras linguaxes, como pode ser o caso pois de Zetangana, ¿no? Que outro estilo de música total, o sea, moi distinto. Claro, sí, igual que con Kiko Veneno, Betos Zamorla, etcétera, sí. Son estilos moi distantes, pero nós ao final estamos facendo o que facemos sempre. Claro, también os quería preguntar por eso, porque yo cada vez que veo como que se conjunta la música tradicional con cualquier otro género actual, que siempre pega, siempre encaja. Entonces, ¿dónde está el límite? ¿Hay algo que no pueda encajar? Es algo que me pregunto. Non sei, Algo eu creo que é unha música que non, o sea, a música non ten fronteiras. Sí. Eu creo, entón, ao final é moi interesante que pasen estas cousas, que se tefa esta ponte entre o pasado e o presente, non? Estilos máis contemporáneos, que ao final levan a música tradicional a sitios onde non estaba presente Sí. ata hai uns anos. Entón, onde está o límite? Eu creo que non hai límite na música. Claro, quen o sabe? O sea, a día de hoxe sí que está moi bueno, no pan de cada día a electrónica, non? Sí, Eran todas en todos. as bases e tal. E hai anos, ao mellor, nin se nos ocorrería pensar niso, sabes? Entonces, bueno, é algo que avanzou coa sociedade, non? Sí, sí. Al ahora que se ten as casas, ordenadores... Claro, es adaptación todo. Claro, é casi imposible que a música non evolucione con todo eso e que haxa esos encontros de diferentes estilos. ¿Y hay algún género que no hayáis probado a conjuntar que os gustaría hacerlo? Que nos gustaría? Non sei, a min pareceme interesante probar con... É dicir, cando nos chaman así para colaboracións con estilos que, a mellor, pois non estamos tan afeitas ou incluso que ás veces non nos gusta, non? Hai veces que sempre temos a porta aberta. Sí, a verdade é que probamos e moitas veces, bueno, dicimos, non nos pega moito, pero bueno, o probamos e... Atreverse, sí. Sí, eu creo que... Sí. Porque eu creo que é interesante e é o que nos fai tamén crecer como artistas, non? Non estar encasilladas por Claro. maneira. Además, yo veo mucho que ahora hay muchos chavales llevando el gallego al urbano un montón. Pero de manera exponencial, o sea, mucha gente. ¿Creéis que hay gente que en ocasiones se aprovecha del idioma para ganarse un hueco? Por así decirlo. Eu creo que non. Eu creo que estamos a vivir un momento... Que queres dicir? Como que é a moda agora... Claro, como es moda, gente aprovecha eso. Quero pensar que non. E quero pensar que a xente fai as cousas que fai porque realmente asinte e sei porque ao final é o noso idioma, é algo que nos identifica como pobo e que ten que estar presente e que estea presente non só na música tradicional, sino noutros xéneros e que se faga música en galego é moi importante e algo que está a pasar e quero pensar que non, que soy eu para joder, que non é algo anecdótico. Quero pensar que non. Hombre, yo también. Claro. Y de todas las canciones que habéis hecho, ¿hay alguna que destacaríais en especial por experimentación musical, anécdotas a la hora de crear? Es que un pouco todo, ao final é todo polo que vimos comentando, non? É un pouco experimentar porque ao final non son os nosos estilos, non é onde nos movemos, entonces imos probando. Canción que destaquemos? Pois non sei. ¿Alguna complicada? ¿Algo...? Porque claro, ¿cómo es el proceso de
La gente os llega y os dice, yo tengo esta canción de electrónica y quiero que suene a música tradicional gallega. ¿O es algo que ya se da desde las dos partes? Sí, é algo que xurde, non? Ao final, no momento de, pois imagina, por poñerte un exemplo, cando facemos temas con Alex, é un proceso entre os dous, el co seu idioma e coa súa linguaxe electrónica, non? Pero ao final non deixamos de ser artistas creando, cada un dos que provén dun mundo diferente, pero a hora de tocar, os Sí. dous aportamos, sí. Entón, non sei, canción non sabería dicirche. Sí que, por exemplo, eu personalmente sí que hai un estilo que me topa a cabeza, que cando mezclamos algo con jazz ou flamenco, por exemplo, cando fixemos un espectáculo que fixo de Rábade, que se chamaba Lorca Namorado, e aí sí que o recordo como algo que sí que nos costou a hora de chegar a entender as... Sí, porque rítmicamente, claro, era un espectáculo que conxugaba un pouco a tradición de Galicia e o flamenco. Entón, claro, rítmicamente é moi, bueno, o que nos entendemos, claro, é totalmente diferente aos seus ritmos, entonces, claro, nos explotaba un pouco a cabeza e a eles si es pasaba o mesmo con nós, entonces, pero bueno, non sei, todo ten un pouco de o seu intríngulis, ¿no? O sea, Sí, non é... todo tiene un punto de Sí. conexión, sí. Además estuvisteis en J de Saura, ¿no? Si no recuerdo mal. ¿Cómo se da eso? ¿Cómo... Eu non estiven. Estiveros... Estiven eu, ou, sí, un María e Marián, eu que estou eu, Mariana. as outras componentes de Lilaina. Pois, que che podo dicir, home, foi unha experiencia brutal, claro, sí. O sea, estivemos ali representando a... O sea, esa película é como un documental das Jotas na Península Ibérica e nos estivemos representando a Galicia con Carlos Núñez. Sí. E nada, o sea, foron bailadores, foron gaiteiros, foron, bueno, tocadores de percusión e nos fomos tocando pandeireta, bueno, algún instrumento máis de percusión de aquí de Galicia e cantando. E foi unha experiencia, pois, que che podo dicir? Sí, claro, de estar en unha película... Efectivamente, Claro. de Carlos Saura, pois claro. Sí. Ademais éramos novas, bueno, foi unha experiencia moi... Bueno, ya hace tiempo de Sí, eso, sí, claro. 2017, 16. Pode ser, sí, pode ser. Non sei, Y, exacto, non, sí, non me... y en medio de tanto caos de conciertos, de moverte de un lado para otro, hay realmente un proyecto ahora mismo de cuando acabe esto, vamos a lanzar esta canción, cuando acabe... ¿Qué tenéis pensado ahora mismo? No. Nada. Es que- Improvisar. Digo, Para mí, Sí. personalmente, é que tampouco nos dá moito a vida. Porque, bueno, a nolas dúas Baiuca, iba a dicir, nos rouba. No, rouba, pero é o proxecto no que máis estamos implicadas ahora mismo e non nos dá moito máis. Non, é que ao final, claro, é un dos proxectos punteiros en Galicia, ten moitos concertos, e bueno, e eso, ademais estamos con a Liboria, e bueno, sí que nos gustaría un pouco sacarlle un pouco máis de proveito a Lilaina, non? Que sabemos, ao final, é o noso proxecto, non? O sea, o das 4 é o noso proxecto inicial e a nivel familiar, o sea, ten un componente que non ten ningún outro, sabes? Pero bueno, como ao final todas, as Andrea, as outras tres nos dedicamos a outras cousas tamén, porque somos profes en colexios, o sea, en escolas, pois claro, ao final é que é moi difícil sacar tempo para todo. E a mí me encantaría, Sí. pero... Es complicado, claro, es lo que comentábamos antes, vida de artista tienes que moverte de un lado para otro y no tienes tiempo para ti prácticamente. Que non, eu non me queixo, o sea, Sí. podo dicirlo así de vez en cuando, pero a verdade é un absoluto privilexio Sí, que sí. estamos a vivir. Y sobre dar clases, ¿cuándo empezasteis? Pois eu levo dando clases dende os 17 anos. Clases de pandeireta, de música tradicional. Dende os 17, teño 35, non sei cantos anos van, pero van uns cuantos. E nada, empecé na Asociación Cultural de Miño, un pouco para botarlle tamén unha man a que foi a nosa profe dende sempre, que é Franci González. E nada, empecé ali ata o día de hoxe. Noutras asociacións, e agora o único sitio no que dou é en Airiños do Eume, Sí. en Ponte de Eume, e Andrea sí que
Si, eu empezaría hai 10 anos, máis ou menos, na Coruña. Na Coruña, en Feáns, e tamén dou en Airiños e en Oza dos Ríos. E eso, hai 10 anos que comezaría. Tamén un pouco... Bueno, eu me a dar clase a raíz de Pedro Lamas, que foi o noso mestre de percusión, que foi el que me chamou, mira, necesitan unha mestra para este sitio, tal, interesaríache, entón, bueno, comecei un pouco por, a ver, vou probar. Sí. E sí, aí sigo. Y bueno, a lo mejor es una obviedad, pero ¿cómo es la diferencia entre dar clase y crear música? Porque claro, tú estás enseñando, no estás enseñando música pop. En plan, es mucho más sencillo enseñar música pop que enseñar música tradicional gallega. ¿Cómo es el proceso para enseñarle a alguien? Claro, a oralidade, o sea, é a través de oralidade como se transmitiu a música tradicional de xeración en xeración. Claro, nós non ensinamos con partituras, como Claro. é todo, o sea, de boca a boca, como é a música tradicional, é así. Nós aprendimos todo isto, ademais de indo a clases con Franci e Pedro, aprendimos todo isto, o sea, indo ás aldeas, a recoller as señoras, gravar as señoras, que tocaban e cantaban cando eran novas, e despois o proceso posterior que ten sacar a recollida, as letras, e ao final montar un repertorio dándolle pois a túa forma, non? Porque ao final unha canción se pode interpretar de moitos xeitos. E ao final é eso, non hai un papel, o sea, é todo así, de boca a boca, e Sí. claro, é como conservatorio, non? Que Sí, aprendes. Claro, sí, lo entiendo. Claro, yo tengo bueno, habla de que ibas a decir algo. Tengo un compañero que se llama Xavier Gómez, que colabora con Mondra, que también hacía eso, iba con señoras, grababa, aprendía a partir de aí. Claro, que na música tradicional en Galicia todo o mundo... Sí. A ver, dende os anos 80 sí que se leva facendo ese traballo de campo, e menos mal, non? Porque senón Claro. como esta música... Claro, también los Gente recoges. recantaba. Sí. Entón sí que nos anos 80 houve figuras moi importantes da música tradicional actual, incluso tamén desde as asociacións culturais. Sí. Houve moito traballo de campo grazas ao cal hoxe en día podemos ensinar o que estamos ensinando. Tamén nos hai moitos anos tamén empezamos a facer este traballo de recollidas, de ir polas aldeas e demais, pero esta é a maneira. Esta é a maneira, ir ás casas e vivilo coa xente que o cantaba. Sí, eso hai que facelo, quero dicir. Claro. A ver, non é o mesmo o que eu che poida ensinar nunha clase de pandeireta ou canto. O sea, comparado con ir aí a unha aldea e que che canten a señora. O sea, eso é... Hai que vivilo. Sí, o bonito Es la raíz. Efectivamente. que é unha música que non naceu para os aplausos, non naceu para o escenario, sino que naceu para pasalo ben, para As cousas socias da vida. Claro. para dormir Para para las soviadas. entón é música moi con moita raíz. Sí. Entón hai que vivilo desa maneira, eu creo, máis que evidentemente sí que dende as institucións deberíase facer moito máis por espallar esta cultura e por facela pois en formación reglada. Está claro que todo iso pois é unha tarefa pendente, pero Sí, pero a esencia da música Claro, no hay como un reglamento o archivo. No sé. sí, hai moitos arquivos a día de hoxe, Claro, pero- os que ti podes acceder a ese repertorio, ao repertorio que se recolleu dende os anos 80 ou xente que veu a Galicia como Doroce Xúbar ou Alan Lomas, que foron musicólogos que fixeron un traballo espectacular, e hai moitos arquivos a día de hoxe ao que sí que pode acceder a xente, pero me refiro que bueno, que aínda quedan moitas cousas sedentes que facer dende as institucións para que... Sí, porque ao final eso o fixeron persoas de... Bueno, tío como eu. Claro, sí. Nada en una institución, sí. Entiendo el punto. Y ya entrando en tema tocar en vivo, conciertos, ¿cómo es el día a día cuando estáis de gira? Moi divertido. Moi divertido e moi cansado. Sí, é algo que cansa moito, pero bueno, ao final merece a pena.
E, Claro. bueno, temos a sorte de que nos proxectos nos que colaboramos, pois, temos moi boa relación con todo o mundo e somos casi como unha mini familia. Sí. Pero con todo o mundo, cos resto dos músicos, cos técnicos, con toda a xente que viaxamos. E para min é moi divertido. Eu paso genial E que ao final, quero dicir, pasas moito tempo, moitas horas con esa xente, o sea, te tens que pasar ben, porque senón é horrible. si nos leváramos mal, Sí. Pero sí, o sea, moito tempo xuntos, ao final, claro, ves a esa xente máis que a túa familia prácticamente. Entonces, bueno, o que vi elas es como unha pequena familia e nada, os días son, ás veces son moi longos e moi cansos, non? Porque moitas veces probamos son, por exemplo, pola mañá e tocamos de madrugada. Entonces, claro, bueno, intentamos buscar aí. Andrea e eu sempre estamos tirando un pouco do grupo buscando cousas que facer, tío. Sí. En plan, ímonos algo así, ímonos a Serón e Berruntero. Sí. ¿Y tenéis algún ritual previo, nervios, o lo tenéis ya totalmente dominado? sí que hai. Hai show contén en algunha parte, entón eu creo que xa se pode separar. Anda. Mira, esto se remonta á época de Dilaina, nos concursos con Franci, que, como digo, foi a nosa mestra toda a vida. Antes de sair a escena, bueno, facíamos o mítico moita merda, así fas más, e despois nos dicía que tiñamos que cuspir no escenario, porque eso era así. Hai que cuspir. Entonces, nada, facíamos unha moita merda, cuspíamos e saíamos tocar ata hoxe, quero dicir. Un pouco noxo, intentamos E que non texa moitas que... ademais, como que o trasladamos a todos os sitios, a todos os grupos cos que colaboráramos, porque agora con Baiuca facemos... O sea, ahora lo hacen todos juntos. Todos, e se non o fan, Si, hai que facelo, si non é que ale algo vai ir con castrapo incluso, o sea, todos cuspimos no escenario, en plan... Sí, é como o ritual. Sí. O ritual é cuspir antes de... Non é algo moi higiénico, pero, bueno, Es necesario. é necesario, pode ser necesario. Intentamos facelo así nunha esquinita. ¿Y nerviosismo se mantiene todavía? Nerviosismo depende un pouco do concerto que sexa, sabes? Eu, por exemplo, se é un concerto con pouca xente, poñome moitísimo máis nerviosa, moitísimo máis. E despois, se son concertos importantes, pois claro, se non é algo tan habitual e tan rutinario que non. Eu sempre sinto algo. Non sei se chamarlle nervio, pero sempre estou como inquieta antes de salir sempre a tocar. Non sei. Non sei se son nervios, pero... Sí. Bueno, a veces hacen falta, ¿eh? Sí, a mí Sí, sempre que me gusta. Sí, esos que sempre tienen ganas. esa, o sea, non saio aquí como que vai a súa casa, pero digo, sempre tes aí eso, pero non é un nervio que me impida, eu que sei, pues, é un nervio bo, sabe? tamén no meu caso depende moito tamén de onde sexa o concerto. Claro. Por exemplo, un concerto máis íntimo nun teatro, non sei, é algo como que sí que me Claro, non é máis un festival. me pon máis nerviosa. Claro, en un festival la gente está allí para ver a lo mejor a vosotros o a otro, están allí, se quedan, sí. Sí, eso tamén é un punto que dicir, cando é un concerto no que a xente ven verte a ti, que paga unha entrada para verte a ti, aí sí se me poñe un fillo. Este verán tocamos en María Pita, na praza de María Pita en Coruña, con Baiuca, e nos estábamos vestindo e tal, e lle dicía a Andrea, es que estou nerviosa, e ele me dicía, déjala, me estás poñendo nerviosa a min, ti nunca estás nerviosa. Pero era por eso, porque por o que di era, non? Porque nos viña a ver a nosa xente, Claro. os nosos pais, a nosa familia, e non por nada, porque nos viron cantar tropecentas veces, pero bueno, eu que sei, ten ese componente de, bueno, estás máis nerviosa, guístate máis que non de xente que non coñezo de nada. E no momento que perdamos eso tamén, non? Claro. E eu creo que sempre é necesario. Sí. Sí, sí. ¿Y en la gira internacional de 2022 también? En la gira- O sea, ¿no fuisteis a Portugal? En 2022 fue. Con 2022 Con Baiuca? ¿No fue en 2022? fomos, o sea, fixemos unha gira en Colombia e en Ecuador. Claro, ¿y no entrará también Portugal? A lo mejor me equivoco, ¿eh? Parece, Sí. non sei. No sé, creo que entraba en la misma, claro, Portugal, Ecuador, por eso. También nervios en aquella, porque ir a otros países ya son palabras mayores. O sea, aí
Andrea. Sí, mira, aí eu sí que recordo desas giras con moitos nervios porque aí fixen fronte ao bolo eu sin Alejandra, eu sola. Entón, bueno, o sea, eu sola, con Alex, con Xosé Lois, é dicir, co resto dos músicos, pero Alejandra non estaba comigo. Entón aí estaba máis nerviosa porque tiña que facer fronte a un concerto eu sola, cantando, que non é o mismo que cantar dúas, porque eu ao final non son cantante solista e algo que me impón, non? Pero bueno, foi algo moi bonito e ir fora e ver que a xente responde a túa música de boa maneira tamén é un incentivo que bueno, que non che quita gana, aínda que haxa esos nervios, Sí, é algo moi agradecido. A ver. claro, te llevas allí un muy buen recuerdo porque llegas a sitios a los que en algún momento no imaginabas. Sí, sí. Non, eu non me imaginaba cantar no teatro de Bogotá Sí. tocando unha pandeireta. Sí. O sea, que non me imaginei na vida, entón claro, sí. ¿Y alguna anécdota curiosa de gira en camerino? Ui, moita. Pero Con el público también. máis curiosa que Sí. se poda contar é a de Sudán. Ah, sí. Sí, sí. Contalla. A Sudán fomos, tamén fun eu sola, bueno, sin Alejandra, e quedamos ali atrapados no golpe de estado. Sí. E que eu creo que esa foi a anécdota máis, non sei, non surrealista, porque, bueno, o mundo está como está, non? Pero sí que non nos imaginamos chegar ali e que xusto Y que dar das eso. un Sí. golpe de estado. Entón, Claro, estiveron bien comunicados, nos non sabíamos nada deles, dende aquí, bueno, foi un pouco... ¿Cuánto tiempo duró eso? 5 días. 5 días, Sí, sí. Non Tiveron- foi moito, pero bueno, cando te ves alá e que non sabes cando vas poder volver, Sí, tiveron que volver facendo moitas escalas, ademais, unha viaxe moi... unha incertidumbre. Hombre, y miedo también, sí. Sí, entón, hoxe o recordo como algo anecdótico Claro. e... Sí, pero bueno, non o pasamos ben, a verdad. Entón, eu creo que sí que a anécdota máis... Bueno, sí, Sí, eu creo que sí, porque despois sou anécdotas en camerinos así, pero... E moitas seguro que non se poden contar. E é seguro. Pero sí, sí, sí. Sí, de logo foi eso. Y bueno, ya sabemos qué música hacéis, pero ¿qué música escucháis? Un pouco de todo. Sí. A verdade que sí. Sí. Eu depende moito do día, depende moito do meu estado de ánimo, depende de moitísimas cousas. Creo que escoitamos moitísima música de todos tipos e estilos, porque meu pai, por exemplo, é unha persoa, Moi melómano. sí, que sempre nos inculcou eso. O sea, eu recordo todos os domingos ir á habitación de meus pais, e el sempre nos poñía, era o momento do día, o sea, Da semana. da semana, nos poñía vinilos de, eu que sei, de todo o que te podes imaginar, e bueno, nos inculcou el esa Bueno, ese non esa está... curiosidade. Sí, Sí, non está pechadas a escoitar, claro. sabes? Non é unha cousa que eu che digo, non, quita eso, non, eu estou aberta a escoitalo, pode gustarme máis, pode gustarme menos, Pero lo escuchas. pero sí, Claro, sí, sí. esa es la cosa. Sí, haberá estilos que non sexan da miña devoción, moitísimos, pero bueno, eu primeiro os escoito. Pero ¿Y algún grupo en concreto que recomendéis? ¿Algún artista que hayáis escuchado últimamente? La música tradicional. No, puede ser dentro, puede ser dentro. Ah, mira, que fora da música tradicional, creo que tanto ela como a nosa outra irmá e eu, nos gusta moito un grupo, non sei que vas dicir. Bon Iver, Vale. Univer, sí. que, o sea, para min é maravilloso, o sea, a súa música. E despois dentro da música tradicional, Temos moitos referentes. temos moitos referentes. Eu a día de hoxe, por exemplo, todo o que fai Xurxo Fernández, por exemplo, me enamora. O sea, ou Pedro Lamas, o noso profe. O sea, e despois grupos, pois non sei. Outro día vimos un couso que nos gustou moito, pero non me acordo como se chama. Pois que anda. Sí. Sí, eu tampouco me acordo. Pase por Dios. ¿Y hay alguna canción que os gustaría reinterpretar juntas? ¿Alguna tradicional gallega, me refiero? Mira, sí. Sí. De feito é algo que temos pendente, ves? Un proxecto que temos pendente de Lilaina.
e gravar unha peza que nos ensinou a nosa avoa. Bueno, nosa avoa cantaba, eran 4 irmás, e cantaban todas moi ben tamén cando eran novas, bueno, non evidentemente non profesionalmente, pero bueno, eran coñecidas na vila porque cantaban ben, sempre ian cantando a traballar, ao campo e eso, pero ela nunca nos cantou nada. Ata, pois, 2 anos ou así antes de que morrera, nos cantou unha canción e nos avoa, nunca nos cantaras isto. Ai, sí, porque non... Bueno, non la cantou. É unha canción, é unha peza... É triste. É un canto. É un canto sen acompañamento libre. É un canto libre, é un pouco triste, pero é moi fermosa. E sí que tivemos a oportunidade de tocala nun teatro cunha banda, foi a banda de Cambre, e logo con o ano pasado. Sí, co proxecto de Nilo, das Sí. Melodías de Chorlas. E a tocamos con arranxos de Pedro Alami. Municipal de Coruña. Sí, coa banda municipal da Coruña. E foi, o sea, aparte é unha peza moi bonita, é unha peza moi emocionante, moi emotiva, e cunha banda que dá super bonita, e nós queremos gravala, sabes? Porque as 4, o sea, tanto o sea, a miñas súas irmás e a miña curmá, o sea, tiñamos a mesma avoa, non? Entonces, sí, queremos gravar esa peza. Podemos echar un rodito. Sí. Ahora, Yo acompañamiento. como é? Sería, pero así era miña nai tiña. Pero estou cantando así sin soltar, alta. Que me tentou a cariña co calorciño da súa. Sigue así. Bueno, pero esto No evidentemente... desveléis todo, claro. Claro. No desveléis todo. Pero bueno, estamos cantando así sen soltar moito. Sí. Pues a ver si os da el tiempo, porque... Sí, Xa algo queremos facer... Sí, o queremos facela. Queremos deixar constancia dese tema, que foi o único que nos ensinou a nosa avoa, e é un tema que bueno, que nos emociona moito e nos une moito. O sea, é un tema familiar xa. Sí. E é algo que temos que facer, Sí. Tarde ou pronto, falamos. ¿Y hay algún consejo que le daríais a alguien que quisiera empezar a hacer música tradicional? Un consejo que le daría a... Sí, o sea, consello, non sei, que o pase ben. Sí. El que abrigaba a música Sí. Para facer festa, para pasalo ben. Entón, si realmente quere empezar a facer música tradicional é porque algo lle móvese dentro a música tradicional. Entón, o meu consello é que o faga. Que o faga é é moi moi necesario. necesario se nutra de tantas cousas que hai, e tantas persoas tan... Quero dicir, no noso folclore hai moitísimas persoas tan válidas e tan... Bueno, tan artistas, efectivamente, que se nutran de todas esas... De todo lo que hay ya. Sí, sí. No, e aparte de eso, que o faga. Eso é o meu consello. Que non se quede aí a medias tintas, sino que se sabe. Porque é necesario que non se rompa a cadea na música tradicional e que siga estando presente e que poida chegar a cantas máis xeracións que veñan, pois, mellor. ¿Y hay algún país o alguna escena musical que os gustaría llegar más allá de lo que habéis hecho ya? A mí gustaríame ir outra vez a Latinoamérica. A mí gustame moito Latinoamérica, gustame moito a música de banda mexicana. Pero ti volver eso. Gústame moito e sí que gustaríame dos países de Latinoamérica, a calquera que me leven, eu estou contentísima, moi feliz. Teño aí unha conexión. Tamén a Latinoamérica, a calqueira. Que decidís Todo lo que se pueda. ir a onde poda chegar. O sea, sinto unha conexión con os países latinoamericanos, a verdad. Y bueno, ahora tengo unas preguntas más para ver
por curiosidad, ¿qué responderíais? Ahora sí estamos nerviosas y no nos conté. Si tuvierais que versionar una canción pop, ¿cuál sería? ¿Cuál haríais? Si tuvieras que versionar una Mira, canción, con Xosé Loi Romero sempre temos unha coña que el di que a calquera canción se lle pode meter unha pandeireta. Entón sempre pon o exemplo de facer como muñeira a de All the Single Ladies de Beyoncé, xa fan facas. Sí, que xa fan algo así, hai un proxecto en Galicia que son de vagas, que son 3 mulleres maravillosas tamén que fan versións así de cancións pop levadas así a, bueno, ao humor, desde o humor, en da retranca. Pero non sei, unha que nos gustaría versionar a nos. Hombre, hay muchas. Claro, Claro, ti hai tantas. eu que sei, non sei. Disney, que non? Disney. buah, pero nos, na nosa familia son fanáticas de Disney, entonces, de feito, moitas veces facemos probas de son con un calco. Nada, sempre din, en plan, bueno, pues hai que facer unha canción, unha versión, a ver, que dicen, coa candeireta del ciclo da vida. Sí, desde luego, moi enero de aí a Disney, sí. Y ahora ya por último, cuando termináis un concierto, ¿qué os gustaría que se lleve el público de vosotras? Pois un pouco o que dixo Andrea, non? Esa alegría, o sea, que sexamos capaces de transmitir esa alegría, esa forza da música tradicional. Sí. E que se leve interés por coñecer o que hai detrás de todo iso, non? O sea, dependendo de que concerto, por exemplo, os concertos de Baiuca, Claro. o público é moi diverso. O sea, sí que hai xente do tradicional, pero hai xente pois que ven de outros estilos ou que non ten nin idea da música tradicional. Entón, eu quédome satisfeita se alguén que non ten idea de música tradicional escoita eso e di, que é isto? Vou investigar un pouco. Para indagar. Sí. Por que tocan un sacho? Por que tocan unha tixola? Vou a ver, Sí. Entón, para min, que se xenere ese interese pola música tradicional, para min xa é un logro nos concertos. E tamén o que di ela, facer bailar a xente. Sí. A mí me encanta ver o torreiro cheo e a xente bailando, porque o sea, esta música é para eso, para pasar ben. Estar alegre y se va a pasarlo bien. Sí. Bueno, pues muchísimas gracias por la entrevista, por venir aquí. Gracias a Luis y Andrés, que están detrás de todo esto y sin ellos no sería posible. Y gracias a toda la gente que ve Generación Cruzada y hasta la próxima. Mr. George B.